o clima exerce unha gran influencia nos procesos de modelado da paisaxe terrestre. A existencia e extensión dos glaciares está directamente relacionada coa variación do clima que rexistra o planeta non só nas diferentes latitudes e altitudes, senón ao longo da historia da Terra. Deste xeito, hai 750 millóns de anos, a Terra sufriu unha serie de glaciacións globais nas que se cadaron temperaturas medias de 50 grados baixo cero e xeo que cubriu a meirande parte do planeta. Mais recentemente, perante o período cuaternario, existen moitos tipos de documentais e isto vai depender do tratamento da figura do narrador e os presentadores, se que os hai. Se aparece unha voz en off ou a secuencia cronolóxica, natureza da materia a tratar, as recreacións que ti fagas, as imaxes que metas, infografías, animacións e un longo, etc., quedaría para un único curso. Hai que ter en conta que se o documental transcorre no exterior, o proceso de grabación complícase moito máis, pero moito máis, e dígovolo por experiencia. Ruidos de fondo e vento, cambios na meteoroloxía, cambios na intensidade e cor da luz, días de chuvia que complican ou imposibilitan a grabación, e un longo, etc. Aínda que falaremos disto noutro curso, podedes ver a charla que din na que explico este tema e o proceso de creación dese clip e vos lo deixo na descripción do vídeo.